En primeiro lugar, disculpar a Fermina Regades do Partido Socialista que non pode asistir e tamén a nosa compañera Elena Torres que está de baixa por gripe. Quedan disculpadas as dúas. E o primeiro punto do orden do día é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o 24 de novembro de 2025. Vamos a votación? Vamos a votación. Votación en curso. Basta. Que queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, que é toma de posesión de María Estrella Martínez Varela como concelleira do Concello de Sanxenxo. Ten a palabra o señor secretario. Por parte de... Non me pediste, man. Ahora. Ya está. Espera. Ahora. Por parte de la concejala entrante se procede a presentar y acreditar la credencial como concejala electa y presentó también la declaración de incompatibilidades y patrimonial y, por lo tanto, ya puede proceder a la toma de posesión mediante la lectura de la fórmula. Muchas gracias, secretario. Cando queira. Prometo, pola miña conciencia e honor, cumplir fielmente coas obrigas do cargo de concelleira do Concello de Sanxenxo con lealtade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado e prometo tamén cumplir para coa cultura e o patrimonio deste concello. Moitas gracias. Ya dices que toma posesión, que no toma la posesión, que toma posesión y que se pase a su sitio. Bien. Espera, cando termine. Moi ben, pois María Estrella Martínez Varela tome posesión, como lle corresponde, como concelleira do Concello de Sanxenxo. Moi ben. O terceiro punto é a toma de posesión de Adrián González Prado como concelleiro do Concello de Sanxenxo. Exactamente lo mismo que el caso anterior, presentó correctamente tanto la credencial como el documento, la declaración acreditativa de los intereses patrimoniales y de incompatibilidades y, por lo tanto, lo que procede es la toma de posesión. Moi ben, cando queira. Prometo pola miña conciencia e honor cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Sanxenxo con lealtade ao Rei por imperativo legal e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado, así como velar polos intereses da cidadanía de Sanxenxo con independencia da súa capacidade económica, especialmente por ese público. Moitas gracias. Moi ben. Don Adrián González Prado se toma posesión tamén como concelleiro do Concello de Sanxenxo e teño que dicir do grupo do BNG, do Bloque Nacionalista Galego. Ben, e agora no punto número 4 toma de posesión de Arabela de Zá Ferreira como concelleira do Concello de Sanxenxo. Un segundinho. Lo mismo que los dos casos anteriores, se presentó tanto la credencial como la documentación, la declaración acreditativa de intereses patrimoniales y de incompatibilidades. Por lo tanto, procede a la toma de posesión. Cando queira. Xuro pola miña conciencia e honor cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleira do Concello de Sanxenxo con lealtade ao Rei e gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. No, xa está. Xa quedou listo. Sí, no, otra vez.
pode tomar posesión don Aravera Deza tamén como concelleiro do Concello de Sanxenxo. Bueno, antes de pasar ao punto 4, pois felicitar as dúas concelleiras e ao concelleiro que acaban de tomar posesión, que creo que é unha honra poder, pois defender e representar os veciños de Sanxenxo aquí nesta sala que estamos, que é a casa de todos. Moitas gracias e benvidos. O punto 5 e último é proposta da alcaldía de aprobación de... Eu non lle dixen se queren comentar algún tema, se queren dicir algo, a mellor se queren, ou ao final se queren falar algo. Perdón, o punto número 5 é proposta da alcaldía de aprobación definitiva da derrogación da actual ordenanza reguladora da taxa de recollida de lixo e a aprobación inicial da nova ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación dos servicios de recollida, transporte e tratamento de residuos municipais. Señor secretario. Na Comisión Extraordinaria, na Comisión Informativa de Contas, Asuntos Económicos e Patrimonio sobre este asunto se detiveron favorablemente cos votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e do BNG e a abstención do Partido Socialista a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar definitivamente a derrogación da actual ordenanza reguladora da taxa de recollida de lixo. Segundo, aprobar definitivamente a ordenanza reguladora da taxa de recollida de lixo e a aprobación da nova ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación de servicio de recollida, transporte e tratamento de residuos municipais. Co seguinte texto resultado da incorporación de conclusións recollidas na proposta de licencia da Alcaldía do 27 de novembro de 2025. Terceiro, publicar no BOP a derrogación da actual ordenanza reguladora da taxa de recollida de lixo, así como o texto íntegro da ordenanza aprobada definitivamente no punto segundo deste acordo, facendo constar que entrará en vigor unha vez se proceda a referida publicación e será de aplicación unha vez se inicie a execución do contrato de servicio de recollida de residuos sólidos urbanos, limpieza viaria e limpieza de praias do Concello de Sanxenxo. Listo. Mire, señor secretario, me dice o señor interventor que onde pon a aprobación inicial está mal, que é a aprobación definitiva. Unha inicial que é definitiva. Aquí, onde pone en el título de aprobación definitiva. Bien, se corrige esto. Vale, é un erro aí da... Es en la convocatoria, no afecta al texto, porque en el texto del acuerdo ya es una vez aprobado definitivamente en el punto segundo, aprobar definitivamente. É un erro. El acuerdo está correcto. No título está mal, pero queda correcto. El acuerdo está Sí, señor. Ai, perdón. Aí está, señor González. Bos días a todas e a todos. Enhoraboa as dúas concelleiras e o compañeiro concelleiro. Non, solo dicir unha cousiña, non? Na comisión da semana pasada, ou do luns, non recordo agora, quero entender que para o noso grupo este é un error de forma, non? Simplemente non podemos votar en contra nin a externos porque provocaríamos un vacío legal o cal o Concello non pode permitirse estar sin tributos, non? Supoño que sí. Gracias, señor Pepe, gracias, alcalde. Gracias. Queren unha aclaración algo usted? Sí. Señor Otero. Nada, simplemente felicitar aos novos concelleiros, concelleiras e concelleiro. E nada, en canto a proposta esta, nos somos un pouco consecuentes co que votamos anteriormente, que non estamos de acordo coa nova subida desta nova lei dos taxos. Entendemos que non pode haber ese vacío legal entre a derogación que queda derogado e hasta que se poida aprobar a nova, e habrá que haber algunha forma para cobrar, pero en calquer caso a nosa punto de excepción. Gracias. Moitas gracias. Algo que dicir, sí? No, nada. Entonces, por nada, pues pasamos a votación. Para ver si detectaste ya como... Sí, sí. Pero explícalle, Octavio, ahora non é problema. O que vota a favor en verde, o que vota en contra en rojo e amarillo abstención. Fácil. Sí, se equivoca, sí, pero non se equivoca, non son xente, non se equivocan. Bueno, entonces vamos a proceder á votación do punto da parte dispositiva, que é este punto quinto, vale? Está lista a votación.
xa se vai vendo na pantalla. Ya está. Bueno, pois que... Si, azul non están, é que non están. Faltele nada máis. Ben, pois queda aprobada a ordenanza con 12 votos a favor e 3 abstencións. Moitísimas gracias e levantamos a sesión.